Cada mes de maio celebramos en Galicia o Día das Letras Galegas. E o pasado 2018 a autora homenaxeada foi María Victoria Moreno. A cuarta muller na historia en recibir este recoñecemento, despois de Rosalía de Castro, Francisca Herrera Garrido e María Mariño. A cuarta, mima! É un bo xesto, está claro, pero cando quixemos escribir sobre o tema, démonos conta de algo importante. A lingua galega non tiña ningún termo no seu dicionario equivalente á palabra empoderamiento en castelano. Puxémonos a traballar e Reclam lanzou en redes sociais unha petición pública á Real Academia Galega. A nosa lingua ten unha gran historia, é respectada e riquísima, pero tamén ten que reflectir o que a sociedade está vivindo. A loita das mulleres pola igualdade debía ter a súa palabra en galego. A Real Academia Galega acolleu a proposta con entusiasmo, estudouna e pouco despois confirmaban o notición. Apoderamento incluíase no dicionario da Real Academia Galega. Sí, irmás.